Teño nas mans un caso que envolve empresas, políticos, a policía. A miña casa en Seara foi asaltada. Isto non é unha alucinación miña. Tu não vais comprovar nada. Non te deixes atrapar polo pasado. Sabía que na última década houbo uns 20 fogos de pequenas dimensões nesta zona. Mais de un terço tem origem desconhecida. A polícia tem essas pessoas todas identificadas. Agora, um dos problemas é conseguir culpá-los, não é? Ah, então já é um suspeito. Não, isto não é nenhuma especulação, garanto. Lucía, tu não foste para Seara fazer investigação, tu foste para aí cobrir um incêndio. Acaba de estar unha xornalista na miña casa facendo preguntas. Só tinhas de fazer as coisas direitinho. Eu din a cara, non penso deixalo así. Cóntame a puta verdade. Deixaron uns papeis no parabrisas. O incendio foi provocado. Non veño a contar que arde o monte. Veño a contar por qué. Hei de recoñecer que tras ver esta serie, que sen dúbida será unha das mellores de 2025, tirei a miña propia conclusión. Existe algo inquietante nas historias onde o lume, alén de ser só un desastre natural, convírtese nunha metáfora do que xace oculto baixo a superficie dunha comunidade. Só por esta frase xa sabes que estou falando dun thriller, e é que dentro do xénero que conquistou a toda unha xeración, esta ficción engánchate desde o primeiro minuto. Imagínate estar no corazón dunha aldea da fronteira entre Galicia e Portugal, un lugar pintoresco onde as montañas verdes e as paisaxes case bucólicas parecen prometer unha vida tranquila. Porén, este lugar está marcado por un incendio devastador que consome a terra e pon en marcha unha serie de eventos que traerán á superficie o que durante anos se foi mantendo nas sombras. Falamos de Lume, o novo ecothriller de investigación política e ambiental que xa está dispoñible en Max. En Lume todo comeza cun incendio forestal descontrolado que arrasa a aldea de Seara, unha pequena localidade ficticia situada na fronteira de Galicia e Portugal. O lume non só consome a vexetación e as casas, senón que tamén ameaza con destruir segredos que estiveron ocultos durante décadas. Lucía, interpretada por Cristina Castaño, unha xornalista que regresa á súa aldea natal para investigar as causas do incendio, axiña descobre que este desastre natural non é só unha traxedia, mais está relacionado tamén co oscuro pasado da súa propia familia. Lucía, no seu afán por desentrañar a verdade atrás do incendio, comeza a desenterrar detalles perturbadores que a conectan co seu pasado persoal. En canto sigue atrás das pistas sobre as causas do lume, a súa investigación convírtese nunha viaxe emocional que a obriga a enfrontar as feridas non curadas que ten coa súa familia, coas súas lembranzas e os segredos tamén que a súa aldea intentou esconder durante anos. A medida que Lucía se adentra na súa investigación, enfréntase a figuras clave do pasado e o presente de Seara, como Xulio, interpretado por Albano Jerónimo, un home que ten coñecemento profundo da aldea e dos seus escuros segredos, e tamén Yolanda, interpretada por Isabel Naveira, unha personaxe clave para entender o que realmente ocorreu. Os xiros na trama non só relevan a verdade detrás do incendio, senón que tamén mostran o pasado da familia de Lucía, como este está entrelazado co futuro da aldea, facendo que cada nova revelación sexa máis aterradora que a anterior. Honestamente, paréceme que unha das súas maiores fortalezas de Lume é o seu reparto. Comezando por Cristina Castaño no papel de Lucía, que non a interpreta, personifica. A súa mirada dío todo, vontade para descubrir, mais tamén dor. Lucía é valente, mais tamén é humana. Engánase, sinte culpa e pregúntase se vale a pena escarbar nun pasado que moitos preferirían enterrar. Pola súa banda, Albano Xerónimo, quen interpreta a Xulio,. Á porta achega unha presencia inquietante no seu papel de home que parece saber máis do que deixa entrever. Supónse que axuda, mais o seu silencio pesa máis que o fumo. Ninguén sabe se o fai por protexer ou por ocultar. A súa presenza deixa unha tensión continua de se podo confiar ou non. E agora ben, a química entre Castaño e Jerónimo é palpable, especialmente cando os seus personaxes se ven forzados a colaborar para desentrañar o misterio que os rodea. E por que deberías ver Lume? Pois porque é intrigante e os seus personaxes son complexos, tamén pola forma en que se aborda o conflito entre a memoria e o esquecemento, entre a xustiza e o arrepentimento. A medida que a serie avanza, dámonos conta de que Lume é tanto unha investigación dun crime como unha reflexión sobre as sombras do pasado, sobre como estas sombras poden seguir ás persoas e ás comunidades. A atmosfera da serie, cuidadosamente construída polo equipo de produción, escrito por Irene Pin e Sara Rodil e dirixido por Giselle Llanio e Sergio Graziano, é un dos elementos que realmente distingue a Lume. Ademais, a serie fai un traballo excelente ao explorar temas universais como a culpabilidade, a vinganza e a verdade, en canto nos presenta a personaxes que están profundamente marcados polas súas decisións pasadas. Cada episodio deixa unha clara sensación de incomodidade. Isto é o que escribía Lauren Izquierdo no blog, na web de InStyle, baixo título Lume, o thriller adictivo de 6 episodios con grandes actores e unha trama con traxedia. Isto escribío a 2 de xullo do 2025. Hola, hola, como estades? Espero que ben Eu son Germán Estévez, xa sabedes, o xermano á portuguesa. E aquí andades nun novo episodio do voso Galiportus, este espazo galaico-portugués achegando realidades dun e doutro lado do Miño. Sede benvidos. E benvidas. Hoxe estamos aquí no plató de Radio Arino 107.2 con Carlos nos mandos técnicos falando, xa vedes, xa escoitades nesta intro de audiovisual, de coproducións audiovisuais galaico-portuguesas. Un, dos, e un, dos, tres, sí! E para falarmos de Lume, desta coproducción galaico-portuguesa desta miniserie de 6 episodios, temos a sorte de poder contar coa parte galega e a parte portuguesa con catro convidados de luxo aos que lle agradecemos xa o seu tempo. Temos por aí a Alberto Domínguez, responsable da produción executiva do lado galego. Moi boas, Alberto. Moi boas, Germán, como estamos? Moi ben, tamén temos por aí a Irene Pin, guionista galega. Que tal, Irene? Aí, ideóloga aí da trama. Moi boas, Irene. Moi boas, que tal? Moi ben, do lado portugués, a guionista e escritora fantástica Sara Rodi, aí no seu carro. Moi boas, Sara. Olá, olá, olá a todos. Placer. Temos a Sergio Batista, o director da produción da serie, tamén do lado portugués. Boas, Sergio. Olá, Germán. Bom día. Obrigado, graciñas polo voso tempo, polo voso traballo. Comezo, se che parece, por ti, Alberto, que fuches un pouco aí o conector entre tantas voces a un e outro lado do Miño. De onde parte un pouco a idea de Lume, de onde parte este proxecto e como se consigue consolidar? Pois, en realidade, a primeira vez que contactei con Irene, que foi a creadora da historia, era por outra obra, que ela negouse a facer como serie, que pareceume estupendo. Eu díxenlle que estaba buscando, estaba á procura dunha obra que conectase Galicia e Portugal, cos ingredientes de thriller, cos ingredientes de drama, e algunha historia que sexa universal. E Irene respondeu á semana, creo que viu, voltou para a miña casa con esta idea boísima debaixo do brazo, e dende alí comezamos, que creo que foi Irene en 2023. 22. Sí, creo que sí. Por aí, por aí. Foi moito tempo xa. Irene, como é iso de que che, bueno, de que che comuniquen, de que che conten unha idea, e como é o traballo que hai detrás aí tamén, de levalo iso ao guión? Moita xente non sabe o traballo que hai detrás dunha serie, neste caso falamos dunha miniserie de 6 episodios, aproximadamente uns 50 minutos por episodio, é dicir, falamos de case 6 horas, como levar esa idea, como se guioniza tanto traballo, non, aí detrás? Bueno, é un traballo longo, pero tamén é un traballo moi bonito, sobre todo cando te entendes ben pois coa túa compañeira, como é o caso de min e de Sara, creo. Bueno, pois é moi emocionante por unha parte, é unha cousa pois, claro, moi creativa, moi de buscar información, de encaixar pezas no do thriller, no? Sempre como facer un puzzle e xogar moito co equilibrio de información do que o espectador vai sabendo en cada momento. É un proceso como moi longo, no? Imagínate, se empezamos en 2023, non é que estuviéramos traballando neste sitio, pero sí que hai moito traballo detrás. Pero bueno, é un traballo moi bonito, creo que é un traballo que se pode facer. De onde parte esa historia aí partillada a norte e ao sur? Sara, Rodi, aí desde o teu carro en Portugal. De onde parte esa historia de onde parte tamén esa unión, esa comunicación, ese traballo conxunto con Irene? Como se leva a cabo? Cóntanos un pouco. Sim, eu entrei, portanto, a Irene criou a ideia, não é? Ela tinha esta ideia e a dada altura a produtora portuguesa, a Coral, desafiou-me a integrar este projeto e a trabalhar com a Irene para que a história fosse efetivamente dos dois lados da fronteira, portanto, termos as duas realidades bem presentes e bem reais. E como a Irene disse, foi um prazer, porque entendemos muito bem e sabemos que nem sempre é assim, porque obviamente é preciso passar muitos meses a discutir, a ter ideias, uma pessoa quer uma coisa, outra quer outra, e, portanto há muito, muito trabalho de desenvolvimento desta ideia. Mas de facto foi muito fácil trabalhar com a Irene, estávamos muito em sintonia e conseguimos, creio eu, que cada uma trouxesse um bocadinho a sua experiência do seu lado da fronteira. E acho que foi isso que acabou também por trazer esta riqueza, não é? Porque efetivamente o lume é infelizmente uma das coisas que nos une, não é? É aquilo que não escolhe fronteiras e que quando acontece, graça a terra de um lado e do outro, sem que olhemos de facto a idiomas e a terra. E, portanto, o nosso foco foi esse, foi estamos juntas para contar esta história que apanha os dois lados da fronteira, mas que nos é comum à nosa terra de ambas. Uh -huh. Pregúntolle tamén a Sergio Batista, aí como director da produción, digamos que tanto Alberto como Sergio pois encargáronse un pouquiño aí de conectar cas productoras, neste caso un Sete Media e Coral Europa, a norte e a sur do Miño. Sergio, canto de difícil é facer coproducións internacionais? É dicir, ao final xa sabemos que hai moitas trabas burocráticas, é simple, é fácil, é dificultoso como mover equipos do lado portugués, do lado galego, como viches un pouco o resultado despois de tanto traballo tamén? Bom, Germán, as coproduções são sempre processos difíceis. Mas no caso do Lume, esses processos não foram difíceis, porque não existe mesmo uma fronteira entre a Galiza e o norte de Portugal. Eu costumo dizer, nós pensamos da mesma forma, comemos e bebemos da mesma forma e, portanto, foi muito fácil nós conseguirmos encontrar aqui esta união de equipa artística, equipa técnica, para podermos reunir todas as ferramentas e os instrumentos necessários para podermos ter a melhor série possível. É trabalhoso, precisamos de muita organização, mas nós chegamos a um ponto, para as pessoas também terem um bocadinho de noção, nós filmámos o Lume entre Portugal e a Galiza e por questões artísticas e por questões de escolha nossa, às vezes estávamos em Portugal como se fosse parte de alguma coisa da Galiza, e às vezes estávamos na Galiza a fazer como se fosse parte de Portugal. Nós até conseguimos, por exemplo, que é uma coisa que não é muito fácil acontecer, mas até conseguimos que os carros da GNR, da Guarda Nacional Republicana Portuguesa, estivessem na Galiza a filmar, porque na história, e não desvendando aqui um bocadinho da história, existe uma espécie de posto de controlo comunitário entre as duas zonas, e até isso conseguimos, e foi muito agradável. Trabalhoso, mas foi muito bom. É curioso, non? Porque agora un pouco profundaremos nestas cuestións. Sodes unha especie de visionarios. Aquí a xente que está traballando no lume real, nos fogos cada verán a un e outro lado da fronteira, quéixase de que non hai un traballo conxunto. Ás veces non podes, facíamolo o ano pasado nun programa xustamente sobre fogos, non? E comentábanos as dificultades burocráticas moitas veces para os bombeiros poder pasar a un e outro lado, coordinar servizos tamén a nivel de GNR, de Guardia Civil, é dicir, que fluíra todo moito máis como flúen as relacións entre veciños ou entre turistas. E vós aquí xa conseguides ou ese escenario como é Seara, e esa serra como é Dondeira, transfronteiriza, bueno, un pouquiño, digamos, sempre nesa realidade a medio camiño entre a ficción e a realidade, non? Esa cuestión tan líquida na que, bueno, pois medios dun e do outro lado traballan a cabalo sempre do que pasa no outro lado, sin importar en que parte estás, non, Serxio? Sim, sem dúvida. Sendo que, no nosso caso, com muita planificação, muitos meses de antecedência, esta recriação e esta união teve que ser trabalhada com as instituições para que fosse possível. Claro que num teatro real, numa situação real de incêndio, imagino que haja muitas questões que têm que ser levantadas. A nós, e também porque foi um enorme desafio para a produção, e nomeadamente nós, as cenas que fizemos de simulação de incêndio foram todas feitas na parte da Galiza num cenário lindíssimo e com a participação de todos os intervenientes de uma forma, com uma entrega fantástica, fez com que também essas imagens ficassem fantásticas e conseguíssemos o objetivo. Mas sim, mas de reforçar aqui um bocadinho, Germano, que é, as coproduções são sempre processos que requerem mais trabalho em conjunto, mas este, que ainda por cima era uma coprodução ligeiramente diferente, no sentido em que às vezes fazemos coproduções e tanto o Alberto como eu já trabalhámos em outros projetos galegos e portugueses em que a divisão da coprodução havia sempre um lado mais maioritário do que outro. Neste caso, foi a primeira vez que foi uma divisão 50-50%, e isso fez com que tivéssemos muito interligados. Quer dizer, o ano passado eu passava uma fronteira que não sentia que era uma fronteira, quer dizer, era um... E é isso, acho que faz muito sentido. Nós portugueses às vezes não pensamos muito nisso, a não ser as pessoas que são do norte e que do Minho, que sentem mais, mas por exemplo eu que sou de Lisboa, estar no Minho do lado português ou estar no Minho do lado galego é quase a mesma coisa. E isso devemos realçar na série. Sí, déixame que lle pregunte tamén a Alberto, como ves esta cuestión do 50-50? Alberto, efectivamente ten habido coproduccións O sabor das margaridas, Motel Valquiria, Auga Seca, Sequía, non sei se do lado portugués creo que era Crimes Imperfeitos, pode ser, non era Sequía o nome. Crimes submersos. Eso, crimes submersos. Como ves a cuestión, Alberto, de que bueno, digamos, ese equilibrio tamén nas coproduccións, é dicir, se é coproducción, pois nada mellor que ese 50-50, e non 70-30 ou 20-80. E tamén que orzamento hai detrás dun proxecto así, Alberto, se nos podes contar? Na particularidade do 50-50, como. Di Sergio e eu traballamos xuntos en Chegar a Casa, unha coproducción galego-portuguesa, e comezamos tamén con Motel Valquirias, que eran Sergio, hai unha parte mayoritaria que toma, digamos, o control tanto narrativo como productivo, pero nesta obra o ter un 50% de cada lado forzounos a, en certa maneira, duplicar certos postos clave. E desa duplicidade xurdiu, pois, digamos, un círculo virtuoso onde Irene e Sara traballaron moi ben e creo que eran máis que a suma das dúas. E pasou o mesmo cos dous directores que tiñamos do noso lado da fronteira, a Giselle, en Portugal a Sergio Graciano, e creo que a participación de dous, todas estas discusións, chegar sempre a un acordo, implicaba negociación e implica tamén unha mellora do produto. En relación ao orzamento, esta é unha serie, isto é algo moi bonito de traballar con Portugal, porque traballamos con orzamentos moi similares, con custos moi similares, entón non hai digamos, unha fronteira dura entre nós. É moito máis fácil traballar con alguén que ten as mesmas, digamos, expectativas e os mesmos recursos. Uh -huh. Déixame tamén preguntarlle ás artistas principais, ás guionistas, a Sara e a Irene, a Irene e Sara, simplemente, evidentemente non se trata aquí de facer spoilers, haberá que ver a serie e haberá que vela completa, mas quen é Lucía, que líamos agora un pouco nesa intro, non? Ese personaxe que loita tamén contra os fantasmas do pasado, e quen é Xulio tamén, ese policía que parece saber máis do que conta? Sara, por exemplo, ou Irene. Irene, começas tu? Anda aí, Irene. Sí, perdón, xusto estou agora nun coche. Disculpa. Pois Lucía é unha xornalista, non, que ten pois unha conexión moi forte coa historia que vai contar, co lume. É unha persoa incómoda, digamos, é unha persoa que non renuncia á verdade, que ten uns ideais moi fondos, aínda que ás veces poida parecer que non, e que está disposta a todo pois para conseguir o que quere. E, bueno, si callar é mellor que sexa Sara a contar o Xulio. Sara. Sim. Só acrescentar que a Lucía tem esta vantagem que teve para nós de que está nos dois lados da fronteira. Portanto, ela trabalha em Portugal e acaba por ir à sua terra natal, a Seara, mas também conhece muito bem os meandros da realidade portuguesa, nomeadamente uma área que eu acho que acabou por ser muito interessante, quer para a Irene, quer para mim, porque temos também a nossa formação de periodistas, de jornalistas, que é uma redação. O que é que importa, o que é que não importa, como é que se vai tratar, como é que se vai tratar as notícias e como é que, enfim, como é que há interferências de outros poderes também na forma como as notícias são comunicadas. Pois o Júlio fez o percurso contrário à Lucía, por isso é que eu também estou a dizer isto, porque o Júlio trabalha do lado português, é um GNR, mas que foi viver para Seara e, neste caso, como acontece também muito, do lado galego. Portanto, Seara atravessa as duas fronteiras e ele acaba por ir viver para uma casa que fica do outro lado. E, portanto, também vive nesta fronteira entre as duas realidades. Ao contrário da Lucía, gostaria provavelmente de não ter problemas e de ter uma vida muito mais pacata, mas a Lucía vem assim como uma tempestade virar-lhe a vida do avesso e ele acaba por ser envolvido e acaba por ter que ser uma peça-chave na descoberta de muitas coisas que nós não vamos poder contar. Estades contentas co que escribistes, co que traballastes previamente e co resultado despois unha vez que sai a serie? Sara, Irene. Sim, falo eu, Irene. E somos duas. Isto foi a nossa vida toda. Foi a darmos assim, falas tu, falo eu. Dinámico. E com uma curiosidade, é que eu e a Irene ainda nunca nos vimos ao vivo. Oh. Portanto, estamos à espera deste nosso abraço. Un día. Pois, é mesmo. Claro, eu estou moi contenta así co resultado. Penso que, bueno, sempre cambia, no? E, o sea, bueno, co resultado dos guións estou moi contenta porque foi un proceso pois maravilloso no que nos deixaron moita liberdade e no que pois creo que as dúas construímos en común dunha maneira moi moi bonita e eso non sempre acontece e nese sentido pois eu estou moi contenta. Co resultado final, pois claro, sempre cambia do que tú imaxinas, pero penso que quedou pois unha serie moi potente que o espectador pode engancharse, disfrutala, entón sí, eu creo que as dúas estamos contentas, non, Sara? Sim, sem dúvida. É sempre difícil, ou, lá está, nós já temos a série toda na nossa cabeça visualmente, não é? E é muito engraçado porque depois quando somos confrontadas com o resultado final, há coisas que nós tínhamos imaginado diferente e é normalíssimo, mas depois há outras coisas que pensamos como é que foram mais além daquilo que nós tínhamos imaginado. Portanto, para um guionista, depois ver o resultado final também é uma experiência muito, muito interessante, porque há muita, muita gente depois a dar vida a estas palavras, não é? E a forma como elas ganham vida é um processo interessantíssimo, muito, muito interessante. E, portanto, sim, obviamente estamos muito contentes por as nossas palavras poderem ter ganhado vida. Para ti era a primeira vez que traballabas nunha coproducción galega, non, Sara? Estás en Lisboa tamén? Sim, é a primeira vez que trabalho. Sim, tinha trabalhado nos tais Crimes Submersos, mas com Espanha, com Madrid e com a Galiza. É o primeiro projeto em que estou envolvida, sim. Non sei, a nivel de dificultades un pouco aí da produción, da rodaxe, Alberto, Sergio, non sei si vos encontrastes con algo especialmente salientável, algunha problemática, algunha cuestión que queirades comentar tamén, bueno, pois cando se intentan cos mínimos recursos tirar adiante un proxecto deste xénero. Non sei si queredes comentar tamén algo sobre ese proceso e as dificultades que encontrastes. Podo falar eu creo que temos moitísimas anécdotas de días de grabación e un pouco sobre a base que Irene e Sara marcan, os directores imaxinan e os directores piden. Sergio e mais eu temos que dir que non a moitas cousas ou ser racionais. Eu me lembro nunha rodaxe que os directores querían cortar 9 quilómetros de carretera en plenas festas populares, catro vilas impactadas, e nós tiñamos que facer frente a esta demanda, e comprendela e poñer do noso lado para que isto se puidese facer. E non é sinxelo cortar 9 quilómetros de carretera nunha zona como Galicia, que ten carreteras por todas partes, nacionais e locais, os veciños cabreadísimos, e nós pedindo disculpas e agradecendo moitísimo a colaboración dos alcaldes. Dende iso, a grabación con lumes, no monte, que requería pois esos sistemas de seguridade. Lumes reais, Alberto. Lumes reais, como se chama? En Portugal chámanlle lámpagas, non? Lámpagas. Rampa de gas, rampa de gas. Rampa de gás, sim. Sim. Ou seja, era lume real, mas controlado. Nada, o fogo era através de uma rampa de gás controlado com uma equipa de efeitos especiais, e que depois, isto juntando com um trabalho de VFX, e também depois juntando com da forma como é filmada, é isso. Mas sim, mas o que o Alberto estava a dizer e que é a nossa vida, é sempre um processo, é sempre um processo, esta a junção destas duas produtoras, a Coral e a Sete Media, abraçarem este projeto muito desafiante, não só do que estava escrito, como tinha que ser executado. E nós, no início, todos tínhamos uma grande preocupação que era, e que modéstia à parte acho que está conseguido, e as pessoas podem verificar logo no primeiro episódio, é que nós não podíamos falhar na forma como representávamos os incêndios e da forma como iríamos mostrar. E isso. Acho que isso é um objetivo fantástico que alcançamos com todas as equipas técnicas, com os realizadores e com esta ligação Portugal-Galiza, Galiza-Portugal. Ou seja, foi um processo orgânico. Onde está a tal Seara, Alberto? Non me resisto, porque sí que é certo que en algún momento da serie fálase de Chaves como vila próxima real. Entendemos que é a Raia Seca, polas cuestións que ten a raia seca e non a húmida, non? Aí de o lume avanza moito máis fácil dun lado para outro, non hai o Miño impedindo nada. Que eses 9 quilómetros de estrada, onde tiveste esa sorte ou a infortunio de gravar? Si era un infortunio eles, que nos acolleron moi ben, estivemos ocupando toda a vila, foi en Cuntis sobre todo, a maior parte da rodaxe. Pontevedra. Tamén na estrada, non me lembro, no hotel que hai abandonado á entrada de ese reventámolo, hubo explosións e hubo moito lume. Estivemos tamén en Dodro e Padrón, do lado galego. En Portugal estivemos en Lisboa, e estivemos en Montealegre. Em Montalegre. Montalegre. Que é junto a Chaves. Sí, Montalegre, Entre Montalegre e Chaves. Sí que nos encaixa Montalegre sí que nos encaixaba. Dicídeme un pouquiño tamén a nivel crítica, non por adorarvos completamente todo o que fixestes, que tamén, credes que estamos, e non é unha cuestión vosa, sino un pouquiño das producións actuais, credes que estamos abusando un pouco da cuestión do thriller á galega ou á portuguesa e tamén da cuestión do lume? Non sei, Sergio, por exemplo, do lado portugués. Não, eu não creio. Sim, numa coprodução em que nós temos que encontrar aqui ligação entre as duas histórias e olhando um bocadinho para todas as séries de coprodução entre a Galiza e Portugal, o efeito thriller está muito presente. Mas, se olharmos, o lume tão pouco. Aliás, foi a primeira vez que inclusive em Portugal foi criada uma série sobre este tema. Não sei, o Alberto irá dizer se do lado galego isso também foi assim, foi a primeira vez ou não foi a primeira vez, mas não, do nosso lado, e falando aqui, eu não acho nada que estamos a abusar da temática. Sí, déixame preguntarlle de outra maneira a Alberto. Credes que estamos pomos demasiado o foco, Alberto, nos dramas individuais, neste tipo de cuestións, nos pirómanos, nos pasados, digamos, terribles de particulares de cada quen, na problemática incendiaria, e que nos falta un pouquiño tamén crítica a quen xestiona ese lume, a eucaliptización, a outros problemas máis gordos a nivel social? Ou isto xa é meternos noutros barros? É moi complicado, sen facer spoilers, contar un pouco o que pretendemos con Lume, non? Eu creo que tratouse con unha problemática real, unha problemática dramática, e tratouse con moito respeto. Si, cónstame que Irene máis eu tamén fixemos pequenas investigacións, falamos con moita xente involucrada, e o que plantexamos nós na serie non é tanto narrar un incendio ou unha serie de incendios, senón o que pasa antes dos incendios e o que pasa despois. Como afecta a xente, como afecta as vilas, a persoaxe de Lucía que carga con esa pena por máis de 20 anos, pero tamén por que suceden os incendios e non é sempre da man dun pirómano sen un obxectivo ulterior. Pode haber intereses espurios, é un pouco o que queremos explorar nesta serie. Como decía Sergio, sí que o thriller é un vehículo moi utilizado, porque é un vehículo moi atractivo comercialmente, moi viable desde un punto de vista comercial, que é máis a miña parte, pero os lumes non foron tratados nin desta maneira nin noutra en España, salvo unha serie, perdón, unha película maravillosa, O que arde. O que arde, de Oliver Laxe. Pero, claro,. Un dos éxitos comerciais da serie, que empezamos xa con distribución internacional, que é algo moi estrano nunha produción deste tipo. E foi porque o tema dos lumes é algo que nos toca a todos en Europa, algo que poucas veces se tratou e poucas veces se tratou así. Uh -huh. Hai tamén algún aspecto, e vou ir xa acabando, Irene Sara Rodi, aí un pouquiño na guionización hai un aspecto moi interesante que nos interesa desde o punto de vista sociolingüístico, non? Galaico-portugués, como flúen este tipo de encontros, como me comentabas off the record, Sara, a facilidade de traballar con Irene, unha persoa galega, outra persoa co que o galego aproxima ao portugués, tamén como o portugués aproxima ao galego. É dicir, como esa naturalidade que se combina tamén moi ben na serie, non? Como vemos a Cristina Castaño, a Lucía, falando continuamente, é verdade que é unha xornalista afincada, ou parece, en Lisboa, que xa ten unha realidade á portuguesa, mais como flúe continuamente a conversa sen maior problema nun dos, bueno, digamos que un dos maiores exemplos a nivel europeo, digamos, se non é o maior, de que hai fronteiras que non son tales. Comenta un pouquiño aí como é esa fluidez, esa naturalidade tamén da túa parte, Sara, ou Irene. Outra vez, falas tú, falo eu. <laughs> Veña, dalle tú, Irene. Pois para nós era un aspecto moi importante porque si falamos dunha fronteira como é a raia seca, bueno, ou a raia en xeral, non? Realmente a fronteira lingüística non existe, non? Sí que dun lado pois podes falar un pouco galego a portuguesa e do outro portuguesa a galega, pero é tan fluido que para nós era pois moi importante que eso se vise reflectido. E, bon, nese sentido creo que pois fixemos moito traballo, tamén o tema lingüístico, pois esto de que sexa unha coproducción 50-50 esixe que a metade este en galego e a metade en portugués, digamos así estritamente, inda que logo oralmente pois non sei se esa diferenza se nota tanto en algúns momentos, non? Pero sí que penso que é un dos puntos fortes da serie, para nós era unha cousa pois moi importante que viña tamén a definir as personaxes e falaban e, bon, pois no nosa conversa fluida pois tamén era un pouco así, non? Acabamos falando este portulego que nos lle chamábamos e escribindo este portulego e, bueno, foi moi interesante, creo. Uh -huh. Sí, Sara, como viches da túa parte, digamos, aí desde esa Lisboa que está a 400 quilómetros da raia, como, non sei, como imaginabas e como o descubriches? Sim, foi um desafio e um desafio totalmente diferente do outro projeto que eu tinha feito com a Espanha, em que eu falava português e ninguém me entendia. E depois foi de facto a minha primeira surpresa inicial, apesar de eu já conhecer bem a Galiza e gosto muito e já fui muitas vezes viajar por ali, mas de facto foi muito interessante. A primeira coisa que a Irene me disse foi: não, fala português, falas muito melhor português do que espanhol <laughs> e eu percebo muito melhor o teu português e portanto tornou tudo muito mais fácil. E de facto eu também entendo muito bem, nós portugueses, regra geral, entendemos muito bem o espanhol e o galego também é muito próximo. Tive alguma, o impacto com a escrita foi um bocadinho diferente. Porque na escrita, de facto, há letras muito diferentes, e sobretudo uma coisa muito engraçada, que era, apesar de eu, obviamente, o contexto geral de tudo o que era escrito pela Irene, eu percebia, nós temos ao mesmo tempo algumas personagens muito da aldeia, muito caricatas, com expressões idiomáticas muito próprias. E isso para mim foi uma aprendizagem enorme, porque obviamente não há uma tradução direta de muitas das expressões destas mais populares, não é? Mas aí também achámos interessante incluí-las, não é? Porque nós queríamos mesmo mostrar o nosso interior e mostrar as questões da nossa interioridade. E, portanto, esse foi o desafio inicial, foi olhar para aquilo que a Irene às vezes escrevia e ter que ir ao tradutor <laughs> para certas expressões e pronto, e depois fora isso, depois entrei facilmente, porque depois obviamente começamos a ler e começamos a entrar, não é? E aquilo já nos parece natural ao fim de algum tempo. Tanto foi que eu no final às vezes já arriscava escrever em galego, já fazia assim umas experiências, a Irene tinha de me corrigir, mas já arriscava de vez em quando. escrever assim algumas coisas em galego. Mas pronto, mas foi de facto foi uma riqueza enorme. Do ponto de vista das personagens era o que a Irene estava a dizer. Inicialmente estávamos preocupados, será que esta pessoa o que é que fala? Será que ela é portuguesa, é galega? Que língua exatamente é que fala? E depois começámos de facto a entrar nesta fluidez que acontece nestas zonas, que é, as pessoas falam o que falam e toda a gente entende. Toda a gente se entende. E algumas personagens, inclusive, e nós temos uma das personagens que faz isso muito bem, é portuguesa, mas, ou seja, ela própria mescla no seu discurso o galego com o português numa fluidez muito, muito grande, que era isso que nós pretendíamos mostrar, é o que é que efetivamente se passa nesta zona transfronteiriça. E, portanto, foi quer o nosso processo entre nós, quer depois a escrita do guião, creio que para a Irene também foi uma aprendizagem conjunta muito, muito grande, quer ela daquilo que eram as nossas expressões portuguesas, quer no meu caso aquilo que são as expressões galegas. Bueno, é un pouco curioso todo o que falamos e outro día penso que yo escoitaba tamén a Marco Neves, un divulgador moi amigo noso que tamén participou neste programa falando dun libro que presentara sobre se o portugués e o galego son a mesma lingua, non? Esa maneira como a oralidade nos comunica perfectamente e a escrita nos distancia, certamente pola influencia tamén do español no galego estándar. Credes ou crees, por exemplo, da parte portuguesa, por preguntarche a ti, Sergio, e variar un pouco a conversa, crees que o subtítulo, a lexenda, axuda ou que non debería ser necesaria? É dicir, que simplemente coa oralidade xa chegaría. Quer dicir, as lexendas ás veces parecen distraer un pouco, parece que se nos vai un pouquiño a cuestión tan fácil idiomática. Bom, Germano, para o público português, que está muito habituado a legendas, ou seja, não existe tradição de dobragens em Portugal e, portanto, o público português está muito habituado a legendas e usa muitas legendas. Para nós, é interessante a pergunta que fazes, porque numa fase já final de pós-produção dos episódios, nós, da equipa, estamos a ver o episódio, eu não precisava de legendas, ou seja, completamente dentro da trama e portanto, não sentia. Mas a nossa versão que está a passar na RTP, que é a Rádio e Televisão Portuguesa, nós optámos por colocar legendagem quando o idioma galego está na série, mas mesmo assim eles próprios, houve algumas legendas que retiraram, que achavam que não era preciso e que não havia necessidade de utilizar. Umas têm, outras não. E aquilo que nós temos tido em relação ao feedback é que não há questão, ou seja, a série está muito fluida e, portanto, a legenda quando está lá é porque era necessário para não se perder uma informação importante que alguma personagem possa estar a dar, porque sim, porque este eco-thriller nós precisamos estar atentos para acompanhar esta história. E sim, não acho. Alberto, aí a nivel de música, a nivel de música tamén vexo que contastes un pouco con Tanxugueiras, non? Sí, o micro, Alberto, eso. Sí, efectivamente foi unha das propostas que lles gustou moito aos directores. Ten un tema moi potente, teñen elas unhas voces moi potentes e va de dar un impulso a Dor, en certa maneira. Non? A min o tema gústame moito e cunha voz moi rasgada, dáme unha impresión moi de tensión e de dor. E a compositora da banda sonora tamén é galega, comprendeu moi ben a idiosincrasia do que queríamos contar, sen meternos na música galega nin na portuguesa, pero respetando a idiosincrasia dos dous lados. Para poder vermos a serie, entendo eu que a plataforma da Galega, tamén a RTP, comentaba Sergio,. Tamén Max, penso que é de HBO, un poquiño quen difundiu a serie, non sei se hai algún medio máis. Non, por agora eses son os tres. Temos unha empresa, unha distribuidora que se está encargando das vendas internacionais e o seu obxectivo é entrar nos seus mercados tradicionais, que serían Italia, Francia e Alemania. Do lado Esperemos que viaxe ben, porque é un tema efectivamente que nos toca a todos, desgraciadamente. Do lado español, fora da conexión galaico-portuguesa, non sei onde lía tamén na traducción ao español, que perdía un pouquiño de encanto na serie, non sei entendo eu que será por Max. Efectivamente, Max, ao contrario que en Portugal, en Galicia, bueno, en España, dóblase moitísimo. Estamos moi acostumados a ver o cine, a televisión con doblaxe. Entón, para superar o escollo que poidan ter moita xente cos subtítulos, foi unha das súas peticións. Francamente, moitos dos actores dóbranse a sí mesmos, o resultado é bo, despois é para gustos. Eu creo que os portugueses non están acostumados e non o verían ben. Eu coñezo xente aquí que fala galego, entende o portugués, pero prefire vela dobrada. Sí. Moi ben, pois posiblemente unha das últimas preguntas xa é, se vos parece para cada un de vós, por que ver Lume? Comentade un pouco aos nosos ouvintes e sintéticamente por que temos que ver esta serie sí ou sí, cada un desde a vosa óptica. Irene, por exemplo, comezo por ti que estás moi calada. Disculpa, estaba activando o micrófono. Pois eu creo que a xente ten que ver Lume porque é unha serie que fala da fronteira, que fala dun sitio no que non hai fronteiras e dunha problemática que nos afecta a todas, non só as que vivimos aquí, sino pois, a todo o mundo realmente. É unha situación que tristemente se dá todos os anos e en todos os lugares do mundo. Bueno. Sara? Sim, posso só acrescentar àquilo que a Irene disse e que acho que é o principal foco, que todos nós temos o nosso passado, todos somos a súmula do passado e todos temos segredos ou interpretações que não fizemos, e isso também é uma marca muito forte da nossa série, que se vai desvendando pouco a pouco. Portanto, vão ter que chegar ao último episódio para conseguir perceber quem é de facto esta mulher e o que é que está ali a fazer. Sérgio? Temos que ver o Lume, porque o Lume é uma série de ficção local com uma projeção internacional. E acho que não há nada melhor do que nós ficcionarmos um bocadinho daquilo que nós somos e pegando naquilo que a Sara está a dizer, as nossas personagens têm um passado, às vezes o passado que elas acham que têm pode não ser bem esse, e na série nós acompanhamos essa evolução. E Alberto? Eu a mellor crítica que oín sobre a serie foi da miña nai, non por pasión de nai, porque non me atendía a mí, decía, Lume, empezas a ver polos lumes e acabas a ver polo drama da personaxe principal, que iso é algo que me gustou moito. Efectivamente, sen a historia dos lumes, solo a búsqueda da identidade e a búsqueda de recuperar, a necesidade de recuperar a súa familia da protagonista é algo que lle vai gustar tamén ao público. É dicir, ten thriller, pero tamén ten un drama moi interesante. Moi adictivo. E a última, evidentemente, para que cada un poida comentar, se queredes, algunha cousiña que poida quedar no tinteiro, algún desexo, algunha apreciación, algún comentario, como digo, para pechar, para encerrar xa o programa. Tamén me gustaría un pouco a nivel personal eses proxectos futuros, si poden ser galaico-portugueses ou non. Coméntanos un pouco, Irene, si queres algunha cousiña que che gustaría aí resaltar no final deste capítulo do Galiportus sobre Lume, como che digo, pois algún proxecto, algún desexo galaico-portugués, algunha cousiña que teñas aí pendente de traballar. Bueno, pois sobre Lume penso que non sei se queda algo por dicir, pero animar aos espectadores a que o vexan e poidan opinar por eles mesmos, non? E sobre proxectos galaico-portugueses, pois eu sigo con esta filme que o Alberte tanteou no seu momento, que está en fase de desenvolvemento e é un proxecto tamén galaico-portugués entre Compostela e Lisboa e, bueno, sobre o tema da xentrificación, que tamén está moi de actualidade, e espero que pronto pois poida producirse. Que ben, que ben. Pois estaremos aí tamén no Galiportus para falar de xentrificación, que é un tema interesantísimo. Tivemos un episodio no que puidemos falar con plataformas neste caso do Morrazo de Santiago e tamén do Porto, que nos falaban un pouquiño aí da cuestión da problemática do turismo e da xentrificación. Como está afectando as nosas cidades. Sí, pola túa banda, Sara, como queres un pouquiño... Dime, Irene, querías decir algo máis? Non, parece que Irene que se lle metía aí un pouquiño a voz. Dicía Sara, como queres un pouco acabar esta conversa? Algún proxecto que teñas aí entre mans, algo máis que queiras comentar de Lume? Sim, não tenho ainda nada previsto noutra coprodução, mas obviamente que gostaria muito e aliás, eu acabei este projeto a dizer à Irene, ainda nos vamos encontrar noutra aventura qualquer e, portanto, será obviamente um prazer. E há um tema que nós que também nos liga, que nós acabamos por não aproveitar aqui, se calhar não tão sério como a gentrificação, mas a questão da música, porque ligou-nos também muito. Que música é que estás a ouvir? O que é que eu estou a ouvir? Influências da música, levou-me a ouvir, por exemplo, muita música galega, tradicional, e portanto também qualquer dia também temos que pegar aqui nestas nossas influências musicais, que eu percebi que é um tema que para mim e para a Irene também nos diz muito. Que ben, que ben. Vámonos co director da produción aí do lado portugués, Sergio Batista. Algo máis que queiras comentar para acabarmos a conversa? Algún proxecto que seguro que tes algún interesante? Algo máis a nivel aí galaico-portugués? Acima de tudo, que o Lume tenha o sucesso que tem que ter e que seja o pontapé de saída para que haja mais projetos neste formato de 50-50, de reunirmos as melhores ferramentas de ambos os lados para podermos fazer e para podermos fazer mais produções com mais quantidade de técnicos, com mais qualidade e que, acima de tudo, possamos marcar a diferença. É isso, é um desejo. Maravilla. E por último, Alberto, quen foi un pouco o conector aí do lado galego e do lado portugués, o que queiras comentar para acabar, algún proxecto que teñas aí interesante, algo máis que queiras decir sobre Lume. Pois non, eu un pouco seguindo a liña que falaba Serxio, que esta colaboración entre Galicia e Portugal, que xa outro día botábamos contas o director de programas de RTP e o de Galicia, xa levamos 12 coproduccións, e que esta liña de coproduccións entre Galicia e Portugal está unindo tanto equipos como talentos, como historias, está facendo, en certa maneira, nación, unha nación estrana, pero que siga esta liña e que estou seguro que teremos moitas máis. Pois maravilla, aí con esa nación galaico-portuguesa, con este audiovisual tan vivo, con este momento fantástico tamén destas coproduccións, despedímonos, agradecervos aos catro a vosa presencia aquí no Galiportus, o mellor para os vosos proxectos, parabéns por Lume, que hai moito traballo detrás e merecedes o aplauso da crítica. Graciñas, obrigado. Moitas grazas. Obrigada, obrigada. Obrigado. Chao, chao. Obrigado. Chao, Irene, tamén. Obrigada, chao. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Cuac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Moi ben, pois ata aquí este episodio sobre Lume, esta fantástica coproducción galaico-portuguesa que tendes xa dispoñible, como dicimos, na Galega, na RTP tamén e en HBO Max. Esperamos que vos gustase esta conversa, nós disfrutámola moito aquí nos estudios de Radio Allariz, como sempre con Carlos aí no traballo técnico. Un pouco máis que dicirvos ata a próxima, seguide escoitando, seguide comentando, seguide disfrutando. Deixámosvos, hoxe sí, cun tema, como non, de Tanxugueiras, ese Arica que tan ben sona aí no final del Lume. Chao, chao, obrigado. Fachenda.